tenemos una sesión intensa, todavía nos quedan bastantes charlas y comenzamos esta segunda parte con Tania, que nos va a hablar del arte parietal de Coveiros, uno de los descubrimientos más interesantes de los últimos años en Eiros. Adelante, Tania. Eu vou falar dos avances que estamos tendo no estudo de arte parietal de Coveiros en relación coa miña tese de doutoramento que dirixen Andrés Santos e máis Ramón Fábregas. Foi a descoberta da arte parietal de Coveiros tivo lugar no 2011, aínda que xa se levaba escavado dende 2008. Foi unha especie de boom, se deu en todas as noticias e foi moi coñecido porque debemos de ter en conta de que tradicionalmente se considerou que este territorio non era apto para a conservación de arte paleolítica e neste caso van a romper esta bella idea e ampliar o que é o núcleo de dispersión da arte parietal peninsular. Coveiros, como xa vimos anteriormente, atópase na aldea de Cancelo, aí nesa ladeira do Monte Penedo, e as pinturas e os gravados identificados foron estudados durante 2011 e 2012, publicándose posteriormente este pequeno libro onde nos dá uns resultados preliminares, como les indica. Aquí temos unhas gráficas que nos amosa a cantidade de motivos identificados por panel. Os paneles tamén identificados foron alrededor de uns 14 e os motivos un total de 90, máis ou menos. E despois tamén as temáticas. Vemos que xa neste primeiro estudo o que máis predominan son os trazos indeterminados, seguidos despois de zoomorfos e do que consideran tamén como manchas. Uns resultados, como veremos, cambian bastante respecto ao estado actual no que nos atopamos. Por que volver a estudar estas representacións e volver a tratar arte de Coveiros se xa se fixo un estudo? Temos moitas razóns. O que vos dicía, esa consideración de que era un territorio baleiro, entón o feito xa de ter unha cova xa de por sí nos leva a facer estudos sobre ela e sobre as súas representacións. E ademais porque queremos profundar en diferentes tipos de pregunta que vemos aquí, como primeiramente xa realizar un catálogo actualizado, é dicir, revisar todas as figuras que foron identificadas, todos os espacios da cova, co obxecto de poder identificar novas representacións. Despois afondar en esas preguntas que vos dicía, como que tipo de técnicas se utilizaron para facer estas representacións, ben gravadas ou ben pintadas, en que momento se escriben, é dicir, hai só unha fase de decoración, hai varias fases, ver se teñen relación cos niveis arqueolóxicos identificados no xacemento e tamén outros aspectos, como por exemplo ver se relacionan coa cornixa cantábrica, coa meseta ou con que espacios, e poder establecer paralelismos. Para este estudo, unha das cuestións fundamentais é a formación, que, sobre todo, cando se trata de arte parietal, de tratar de identificar motivos na rocha, é bastante complicado sen ter experiencia. Entón, aquí trae algúns exemplos de participación en calcos na Cova de los Casares, por exemplo, ou estadías realizadas no Val do Coa, no Museo do Coa. Esta formación é vital, porque senón non se podría levar a cabo o estudo, porque non se conta con unha formación anterior, e esta formación é acompañada por outras labores que son as que imos ver aquí, outras tarefas que temos, que unha delas é o baldeado documental. Aínda que non houve unha tradición investigadora na arte paleolítica aquí en Galicia, sí que temos diferentes noticias e diferentes referencias que nos indican posibles covas que poderían ter algún grabado ou algunha pintura. Entón, o obxecto de valeirar esta documentación reside en tratar de, no futuro, facer prospección sobre estas covas para comprobar se efectivamente tiñan ou non arte paleolítica, co obxecto de estender esta distribución en Galicia, que únicamente se atopa representada por Coveiros. En canto ás propias representacións de Coveiros, levamos a cabo unha metodoloxía de estudo que se fundamenta na prospección e revisión das paredes e dos motivos identificados, no rexistro e documentación de panéis e tamén de motivos, na elaboración de calcos e posteriormente na interpretación. Por lo tanto, aquí non sei o que teño que dar de aquí. Temos tres niveis de análise, que é o motivo, o panel e a unidade topográfica. O motivo é a propia figura, o panel é o espacio da rocha no que se encadan os diferentes motivos e que ten un certo sentido, e a unidade topográfica é unha área da cova, como pode ser unha sala, que ten diferentes conxuntos de panéis.
traballando nestes 3 niveis e neses procesos que vos comentei anteriormente. O primeiro deles é a prospección. Revisamos as paredes todas de Coveiros co obxecto de tratar de ver se hai novas representacións que non foron identificadas anteriormente, pero tamén outros sitios. Un deles é aquí o que vemos, a Cova da Baliña, que, como comentaban anteriormente, foi intervida no ano 2023, entón tamén aproveitamos para revisar o estado das paredes, que neste caso non dou moita cousa, xa que o que identificamos foron grafitis actuais. O mesmo fixemos no que é a propia ladeira do Monte Penedo, con algúns abrigos ou covas que se atopan ali. Temos aí un exemplo da prospección nunha desas covas, que se ve aí a boca, unha cova moi pequeniña e onde non atopamos nada, só este grafiti. E despois tamén na Gruta dos Bloques, que foi intervida no ano pasado durante as excavacións de Coveiros, e neste caso tampouco se atopou ninguna cousa, nin grafitis, nin representacións paleolíticas, nin outra cousa de interese. Entón, sí que é certo que por esta banda queda descartado que nestes sitios haxa representacións, ou que non é negativo, xa que nos está a indicar que nestes sitios polo menos non hai. Temos tamén outras prospeccións, neste caso en relación con esta formación no Val do Cova e coñecendo outros sitios como son Siega Verde, por exemplo, pois decidimos facer unha prospección ao aire libre. Tradicionalmente tamén se considerou que a arte parietal paleolítica só tiña lugar en cavidades, pero isto non é así, sábese que tamén se desenvolveu ao aire libre e ademais dunha maneira moi destacada. Entón, prospectamos esta zona, que aí só é unha parte pequena do que prospectamos, en realidad foi moito máis, que son os afloramentos de xisto ou pizarra que hai na zona entre Sarria e Tricastela, moi próxima a Coveiros. Estivemos a prospectar estes espazos, buscando superficies verticais, planas, que fosen máis ou menos aptas para conter evidencias gravadas ou pintadas. Como vemos aquí, hai unha especie de zonas de abrigo que eran moi interesantes. Temos unhas superficies que, esta por exemplo, ou esta, son boas, se os comparamos con estas do Covo de Siega Verde, pero realmente o que atopamos foron grafitis recentes de pastores. Non atopamos tamén un petróglifo con as coviñas, pero paleolítico non atopamos nada máis. Despois, no que se refira á documentación, descartadas estas zonas de prospección que deron resultados negativos, sí que é certo que Coveiros ainda ten moito que documentar. Esta prospección permitiu a identificación de novos motivos que veremos despois, e o que temos que facer é documentalos. Para isto faise unha documentación fotográfica, con cámaras, sacando fotos e facendo modelos fotogramétricos, e tamén se cubren fichas de campo para inventariar cada un dos motivos e cada un dos panéis que identificamos. Cales son os resultados? Primeiramente temos Cova das Cabras, que é unha cova que se localiza a uns 20 ou 50 metros máis ou menos de Coveiros. É unha cova moi pequeniña, que creo que se comezou a intervir no 2021, fixeronse unhas sondaxes, as que se falou anteriormente, e prospectamos as paredes desta cavidade, e como único resultado tivemos ese grabado que vemos aí, non sei se conseguides ver ben, é unha especie de feixes de liñas, é moi pequeno, se vedes aquí a escala son 2 centímetros, entón un conjunto de feixes de liña que aquí temos en máis detalle, nunha área desta cova que é un pouco extraña, porque non é no interior de todo como imaginaríamos que sería, senón que é un espacio a media luz, é dicir, máis ben na entrada da cova. Por lo tanto, despois falaremos un pouco da descripción que podemos darlle, cronolóxica, pero é un resultado bo, porque temos un grabado, pero é moi complicado polo tema da cronoloxía que podemos establecer. En canto a Coveiros, realmente os resultados son moi bons polo momento, case está finalizada a prospección da cavidade, pero revisando os motivos, podemos ver que algúns se poden interpretar de outra maneira, non como estaba, e tamén que hai outros motivos que non foron registrados no seu momento, entón que podemos ampliar máis este catálogo. Aquí temos un dos exemplos que eu que sei que é difícil de creerme e de ver, pero é unha cerva, esta é a cabeza dunha cerva que aproveita as fisuras naturais da rocha. Isto daqui é natural todo, pero isto daqui é grabado e ten por aquí unha especie de lombo e aquí ten unhas orilliñas. Non sei se conseguides ver, pero de verdad que existe. Esta é unha identificación nova. Bueno, aquí trae o calco, isto é o calco que había anteriormente, que se interpretou que era unha cerva aquí mirando para outro lado, cando é un pouco máis complicado de ver ese, porque son realmente todo liñas naturais. E esta nova, aquí está un pouco así debuxada para que podades facervos unha idea. Interesante por eso, porque combina o grabado inciso co aproveitamento de
liñas naturais. Despois temos outras moitas cousas. Temos, aquí tamén vai ser un pouco difícil de ver, pero temos novos signos. Aquí, por exemplo, temos un recentemente identificado que é un laciforme, é dicir, que ten forma de lazo. Non sei se conseguides verlo, pero vai así por aquí. Aquí foi esta especie, como se fose un símbolo de infinito, pero que aquí é recto. Non sei se conseguides verlo. E despois temos outro, que son os denominados cometas, que son como ese que víamos de Cova das Cabras, que é un feixe de liñas saindo dun punto. Pois aquí temos outro, que tamén sei que é difícil de ver, tedes que creerme, pero este, é dicir, que se vexen tan mal é cousa da conservación das paredes da cova, que pois, están afectadas por unha escorrentía constante e outros moitos factores, como grafitis recentes, que tamén afectan a conservación e a visualización, entón por isto vemos tan mal. Ai, non sei que fixen. Gracias. Temos outras moitas cousas, sobre todo signos, é dicir, aínda predomina moito os trazos indeterminados, pero sí que é certo que topamos moitos signos novos. Aquí temos outro, como o que vos enseñaba antes, desa especie de cometas, que é outro feixe de liñas tamén saindo pois, dunha parte moi pequenina do soporte, dunha especie de burato. E despois aquí temos outro signo, que é así, non sei se conseguides verlo, que ten forma de U de lado, vamos pensar así. Está aí, e hai moitos na cova tamén. E despois temos isto que é moi interesante, que isto é grabado, é dicir, o grabado faise pois, con unha ferramenta lítica, pero tamén se fai cas mans. E neste caso, pois, temos os denominados macarrones paleolíticos, que é feito cas xemas dos dedos. Isto sería unha superficie da parede que en algún momento foi blando, entón permitiu que cos dedos pois, se pudese gravar, despois endureceuse e agora é o aspecto actual. Vemos aquí pois, estas marcas de dedos, que penso que se ven moi ben, por aquí temos máis, por aquí, por aí arriba. E despois tamén nesta última campaña atopamos representacións en vermello que non estaban identificadas ata o momento só tiñamos pinturas en negro, pero agora tamén temos en vermello. Son manchas só, aquí vedes unha manchiña, aquí vense pois, outras 3 manchas, e despois isto que interpretamos como un signo que sería feito así como unha especie de trazos digitais, posiblemente, que se chaman como trazos pareados. Moi interesante porque, como digo, non estaba identificado até o momento a presenza de figuras vermellas. Non sei como se fai. Dale con los dos dedos. Aí está. Ademais desta identificación dos motivos, o que facemos é comparar con outros sitios do eido peninsular pois para tratar de establecer paralelismos, buscar semellanzas e establecer posibles cronoloxías. Aquí temos unha comparativa co norte de Portugal. Neste caso, realizouse con este espacio en concreto porque nós, na arte de Covairós, identificamos unha fase finipaleolítica, é dicir, finais do Madalenense, xa o que noutros sitios é acilense. Entón decidimos escoller unha serie de motivos animais que temos na cavidade e facer unha comparación con diversas representacións que se atopan nesta área, que son nun ambiente totalmente oposto, que é ao aire libre, pero que ainda así nos permiten pois, tratar de buscar semellanzas, diferencias e nos aporta moita información. Isto publicámoslo nun artigo, aquí tedes todo o conxunto de animais que analizamos. Estes son os de Covairós, estes non os vimos porque como son os máis clásicos, pois xa non os trouxen. Pero bueno, cervas, aquí uns bóvidos, un cabalo, unha cabra e pouco máis xa. Temos tamén... xa dixen o cabalo. O que nos veu a indicar isto, bueno, esta comparativa que fixemos é que hai moitas representacións que teñen semellantes, por exemplo, estas dúas, esta en pintura en Covairós e esta en grabado na cova, realmente son moi semellantes. Despois temos tamén aquí esta cerva pintada de Covairós e esta cerva grabada na cova, que tamén a disposición das patas, o tipo de corpo que ten, etc., pois levanos a ver diferentes paralelismos que nos permiten ter hipóteses en canto a contactos culturais entre estes espacios e a dispersión dunha mesma corrente estilística pois no territorio. Temos tamén outras comparativas que no que estamos a traballar neste momento en relación con estes signos novos, que vemos que este momento finipaleolítico nos leva ás zonas da Meseta, norte de Portugal, mentres que temos outras representacións que nos levan tamén cara a outros sitios, como pode ser a cornixa cantábrica. Exemplo desto é estas cometas que víamos, que, bueno, levanos a moitos sitios, pero tamén a Sega Verde, ao Escoural ou outras covas. Pero, xa digo, estas novas representacións permítenos establecer contactos que anteriormente non tiñamos identificados pois, co área do norte da península. E, sobre todo, no caso
dos macarrones e destas pinturas vermellas que tamén se localizan en moitas áreas do norte e nos levan a ver exemplos semellantes. Aquí temos estes traciños, hai outros trazados cos dedos moi diferentes en realidade, pero isto permite-nos falar de cronoloxías. No que vos comentei anteriormente deses cometas, no caso de Covairós, estes atribúense a momentos paleolíticos. No caso de Cova das Cabras, que víamos ao principio, é moi difícil establecer unha cronoloxía porque, ainda que o tipo de representación é característico do paleolítico, as características do soporte levan-nos a ter un pouco máis dúbidas, entón hai que ser precavidos realmente por esas razóns. Pero no caso destes podemos ver que os trazos pareados, estes vermellos de Covairós, son un elemento que normalmente se asocia a momentos premadeleneses xa. Entón, isto podería nos indicar a posibilidade de que en Covairós, ademais desta fase finipaleolítica, houvese unha fase anterior. Ainda que tamén temos que ter en conta que son característicos de todo o paleolítico superior. Entón, o mesmo sucede cos macarroni, que tamén se asocian a períodos arcaicos do paleolítico superior, e por iso nos levan tamén a ter hipóteses sobre esta posible existencia de períodos posmadeleneses, premadeleneses, segundo estas novas identificacións. E xa para rematar, o que temos que facer próximamente, no que estamos traballando, é en rematar o rexistro de todos os motivos que temos na cova, que non son moitos, é dicir, son moitos en comparación co que xa había, non é moi fácil levar a cabo esta tarefa, e ademais tamén rematar os calcos que temos. Tamén temos idea de prospectar outras cavidades en relación con isto que vos comentaba, destas referencias bibliográficas que nos levan a ter interese por outras covas que poden ser susceptibles de conter evidencias gráficas. E tamén queremos potencializar a prospección de outros ambientes, como que vos dicía, dos abrigos ou afloramentos ao aire libre, que é unha idea que xa fixemos con estas prospeccións nos afloramentos rochosos de Samos e Tricastela, pero queremos ampliar a outras áreas das serras orientais, un pouco máis ao sur, tal. E xa está, gracias.